consigna, dígame. Quería preguntar. Sete de Nestlé Jungli. ¿Pero qué producto es? Chocolate. Chocolate. ¿Pero qué producto es? Chocolate. ¿Pero qué producto es? Alex trouxome unha planta, disque de pementos, que bico polas noites. Pode o tempo ter tres dimensións, ou a libélula sete fases de metamorfose, non o sei. O único que sei é que transitaremos todas cantas sexan esa ra que me fitaba na escuridade do xardín e temía pisare. Era eu noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión. Alex trouxome unha planta, disque de pementos, que bico polas noites. Pode o tempo ter tres dimensións, ou a libélula sete fases de metamorfose, non o sei. O único que sei é que transitaremos todas cantas sexan. Alex trouxome unha planta, disque de pementos, que bico polas noites. Pode o tempo ter tres dimensións, ou a libélula sete fases de metamorfose, non o sei. O único que sei é que transitaremos todas cantas sexan esa ra que me fitaba na escuridade do xardín e temía pisare. Era eu noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión, noutra dimensión.
presuntuoso de escribir outras escalas, desexar unificación sen ningún tipo de concesión. Que é limitado achar que o propio é o correcto, que a palabra recolleu a totalidade universal. En vez de por qué, preguntarnos para qué certos actos. Nin a miña saliva concedo, reservo para pura intimidade pura. O lonxe o lugar do noso agravio. Confeso pecar dormido. Así non acredito na orixe única. Comprendo moitas linguaxes, non as reproduzo todas. Hai dialécticas ferintes, sutiles no trato. Río amable, vítote. Xa mirei como facías, sempre saudaba. Antes de matar e de suicidar, mátate ti primeiro.
paso dun espello onde mirarse. Apaga esa luz, retoma o foco, redirecciona. Rexeitar quen se perdeu en imaxes repetidas, semellantes. Aturúchame. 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 Aturúchame.